ou polo menos é a proposta coa cual estamos traballando, sí? É a proposta coa cual estamos traballando, e como lles digo, no rural non está cerrado, estamos avanzando moito, pero nos está dando máis problemas de encaixe co que nos pida xuntar todo o ámbito do rural que o casco urbano. A partir de aí, Pereiriña no ano 2015, esta era a delimitación que se facía no 2015 da zona de Pereiriña, e esta é a delimitación, aquí tamén ben recortada, antes viña máis por aquí, zona máis recortada da de Pereiriña. Volve para atrás, para que podan situarse, baixada, aquí antes tamén había como unha apertura de un vial, e aquí había un ámbito que chegaba máis a estas zonas. Agora non se recolle tanto estas zonas de aquí para cumprir co cómputo que nos establece a Xunta de Galicia. Esta é a zona de Pereiriña. E xa despois a zona de San Vicente a Igrexa, que prácticamente queda exactamente igual como está aí agora, prácticamente igual. Isto amplíase un pouco aquí, a zona queda en este ámbito, antes se intervenía así, e agora está. Ben, si queren, creo que vou un pouco rápido, volvo a pasar planos desde Reboredo para aquí. En calquer caso, como sempre lles digo en todas as charlas, desde hoxe hasta a partir da semana que ven, se teñen algunha dúda, se teñen a necesidade de conocer máis en exactitud pois o que poda ser a parcela ou a finca, desde logo as oficinas técnicas están a disposición de todos os veciños para explicar e para, sobre todo, decirles o porqué de unha decisión ou porqué de outra decisión, sí? Entonces, porque agora íbamos a entrar, bueno, na zona de Balea, San Vicente do Mar, Pedras Negras, Balea, traemos propostas do ano 2017, remato así con eso, pero volvo ahora para atrás os planos. Esta zona se recortan desarrollos que había aquí para Suez. Isto, se non me equivoco, é a Igrexa, ¿sí? No. Aquí, esta é a Igrexa de San Vicente do Mar, esta baixada a Barrosa, para que nos situemos, baixada ao Porto. Isto prácticamente queda como está actualmente. Isto xa é a baixada a Barrosa na parte final. Esta é a parte de arriba, digamos, a parte esta de aquí, esta parte de aquí, quedaría así. Antes había un vial que viña por aquí atrás, que conectaba con esto, que se desarrollaba todo este suelo, que conectaba prácticamente desde a depuradora de San Vicente, se facía un desarrollo en todo ese ámbito, todo por aquí. Eso todo quedou eliminado e, por lo tanto, queda delimitado a que xa está ahora feito no ámbito de San Vicente do Mar e Pedras Negras. E despois a outra zona xa sería Balea Marítima, isto é a zona de Montemar, e a parte norte, donde cruza a carretera, esta é a que conecta con San Vicente. Como ven, esta área que está aquí blanca delimitada é hasta donde chega o núcleo rural de Balea, toda esta área de aquí é hasta onde chega o núcleo rural, esta carretera que conecta, e donde quedaría delimitado a zona urbana, a zona de Balea Marítima, na parte norte cruzando a carretera. Todo o demais quedaría suelo rústico de protección. Como decía antes, e agora volvo para atrás para revisar outra vez. A día de hoxe, a lei cambiou. Temos unha lei do ano 2016 e, polo tanto, hai que adaptarse a esa nova lei. Que agora este en suelo rústico é un problema, porque en suelo rústico, en principio, non podo facer nada, pero se quedo fora do núcleo rural, non quedo fora da ordenación como antes. Antes era fora da ordenación, agora quedas disconforme co planeamento. É dicir, todo propietario que teña unha vivienda con licencia, aínda que quede fora do núcleo rural, fora do núcleo, ten unha licencia e ten a casa feita, esa persona conserva a casa, conserva os dereitos, pode hipotecar a casa, pode vender a casa, pode reformar a casa, pode facer, pode
pode facer todas as actuacións que podía facer hasta ahora. Polo tanto, sigue conservando todos os seus dereitos. Primer punto. Así pois, todos aqueles que a día de hoxe digan é que eu antes estaba dentro, teño unha casa, teño licencia e agora me botades fora. Bueno, todos eses e esas que teñan moi claro que siguen conservando todos os seus dereitos, porque así o di a lei, disconformes co planeamento, pero sigue mantendo todos os dereitos, e iso significa poder desde reformala, desde vendela, desde deixala en herdanza para os seus fillos, desde hipotecala, todo. Ampliar volume, superficie. Pois posiblemente, eso vai a quedar, e agora xa contesto esas preguntas, vai a quedar na outra parte. Esta é a parte, e agora se me permiten volvo xa para atrás para volver a repetir os planos, porque agora estamos traballando os planos, a parte gráfica. Agora estamos traballando a parte gráfica do Peugeot, que son os planos, por onde van as liñas. Agora hai outra parte, que é a parte xurídica. En ese sentido tamén hai novedades. A parte xurídica, o que son as ordenanzas, que son o que nos van a dicir como pode edificar, a lei tamén di que lle dá máis capacidade ao Concello para establecer unhas ordenanzas. É dicir, que o Concello, dentro das súas ordenanzas, dentro do Peugeot, aprobando esas ordenanzas e que a Xunta lle deu visto bo, pode recoller determinadas cuestións, como si ten edificabilidade estas casas que quedan fora, digamos que quedan disconformes co planeamento, podería, sempre cando non agote a edificabilidade, podería incluso ampliar. Podería perfectamente facer edificacións auxiliares. Imaginadevos que tendes unha finca, que tendes a casa, pero non chegou de aquí para facer o asador. E agora me dis, pero agora estou un suelo rústico, quedo fora. Non, se vai a poder facer. Eso xa non lo consultaron varias persoas. Outro día nos decía a ver, que eu teño licencia en base ás normas subsidiarias, estou en área de tolerancia. Por certo, a nova lei elimina as áreas de tolerancia, polo tanto, non existen áreas de tolerancia. Nas normas subsidiarias había unha área de tolerancia de 50 metros, agora xa non hai eso. Pero sí é certo que hai xente que nos está dicindo, oye, que eu teño unha casa na área de tolerancia que me deste deslicencia, que pasa comigo? Nada, quedas exactamente como estás. O problema teno o que vai estar ao lado e non construeu. Ese é que vai ter un problema. O que xa ten feito, xa o ten feito. Non ten problema ningún. Vai a poder seguir mantendo todo ahora. O que non fixo, eu casi... Estamos grabando, non? Bueno, tamén me vou a mollar. O que non fixo, xa sei que isto é unha cosa de dicir, joder, que listo eres, cacabelos, dis cada cousa, pero é a realidade. O que non fixo, que intente facelo hasta que se aprobe o Peugeot. Que quero dicir con isto? A día de hoxe, moita xente me día que no Grove non hai plan urbanístico, non hai nada urbanístico. Non. No Grove temos normas subsidiarias e as normas subsidiarias están vixentes. Están vixentes. É dicir, se eu a día de hoxe en algún ámbito do núcleo rural podo construir, non sei se me explico, é dicir, podo pedir unha licencia e polo tanto podo asentar os meus dereitos. No momento que se aproba o Peugeot, a cousa é como quede no Peugeot. Non sei se me explico. Sí? Polo tanto, as normas siguen en vigor e eu quero dicir moi claro, se alguén ten unha finca, unha parcela que está pensando en edificar e está en unha área de tolerancia, que o faga canto antes. Porque no momento que aprobe o Peugeot, como non este dentro do núcleo, vai a ser complicado. Non imposible. Vai a ser complicado. E digo non imposible, por qué? Porque, como digo, a lei permite para determinados usos, casas de turismo rural, permite determinadas actuacións. Unhas fincas máis de 2000 metros permite
desarrollos para usos turísticos no tipo camping. É dicir, non é tan limitativa como a anterior, pero lógicamente ten as súas cuestións. O único problema que vai a ter unha vivenda, pero eu creo que no Grove, sinceramente, falo de memoria, e iso non lo trasladan os técnicos, non hai ninguna vivenda. O problema sería que quedara fora do planeamento, disconforme co planeamento estuvera encima de un vial, non? Alguén que fixera unha casa encima dun vial. Ese sí pode ter problemas, porque a lei di que non poderán, estarán fora da ordenación as que están encima dos viales ou cubrindo zonas verdes ou de equipamento. Fora deso van a quedar disconformes co planeamento e serán as normas, as ordenanzas municipales as que determinen que se pode facer e que non se pode facer. Polo tanto, eu quero trasladarlle, non lles quero mentir, e por certo, eu lles falo como político, non son asesor xurídico, ni moito menos experto en urbanismo, e espero, o que lles digo é o que a mí me informan os técnicos, e yo digo con toda a sinceridade do mundo. De todas formas, tamén lles digo, asesórense moi ben, busquen expertos en temas de urbanismo que van a saber moito máis que a min e seguramente saben moitas máis solucións das que eu lle podo estar dando. Eu lle estou dando as que a nós nos están ofrecendo e explicando os técnicos que están traballando no Pexón, que hai técnicos, arquitectos, enxeñeiros, pero tamén hai asesores legales, asesores expertos en dereito urbanístico. Quero dicir con isto que, por onde iba? Sí, que non este dentro deste ámbito non quere dicir, tampouco é que teña moitas máis posibilidades, pero algún hai. Outro dato importante a ter en conta, porque isto digo porque algúns veciños xa mo plantearon e é posible. En algunhas bolsas de terreno que se pode xuntar entre varios 15.000 metros, porque menos vai a ser difícil, porque non dá, pero 15.000 metros, 20.000 metros, se poderían propoñer desarrollos urbanísticos dentro dos ámbitos estos, porque eso, digamos, non computa dentro da delimitación do núcleo. Quero dicir que agora isto quedara así e que se aprobara mañán, e de repente hai, non sei, xa que temos este plano, un grupo de propietarios que din, pois nós queremos desarrollar esta bolsa, ou queremos desarrollar outra bolsa. Eso, sempre cando, lógicamente, hai a promotor que o quera levar adiante, ten que presentar un proxecto, ten que presentar un plan de urbanización e de desenvolvemento, ten que facer viales, ceder un 10% ao Concello, pero sería viable, por qué? Porque non computa no coeficiente total de consolidación de edificabilidade que nos establece a Xunta de Galicia. Sí? E como dicía, creo que xa fai uns meses, e volvo a insistir, a partir de 2.000 metros cuadrados, suelo rústico, tamén se permite viviendas, sempre cando se justifique que están complementadas, viviendas están complementadas ou adheridas a instalacións gandeiras ou agrícolas. Iso xa non é tan fácil, porque hai que demostrarlle a Xunta de Galicia que realmente tes unha explotación gandeira, que tes unha explotación agrícola e que, polo tanto, aí tamén vas a ubicar a túa vivenda en ese sentido. Non é tan fácil, pero, bueno, é outra das posibilidades que existen e que nos plantexamos. Así, pois, como lles decía, esta é a proposta que trasladaba o Pexón do ano 2015 que está aprobado, principalmente este suelo de aquí que había que desarrollar, donde os veciños nos dixeron que non estaban de acordo, e esta é a proposta que, como digo, aquí no plano está cortada. Esta, digamos, é a parte norte, baixada as pipas. Esta é a delimitación que quedaría dentro do ámbito do núcleo. Isto xa é a baixada Gandariña. Conectaría con isto a parte da Gandariña e a parte da baixada de Reboredo. Se non me equivoco, este é o depósito, non? Sí. Ben, este é o depósito, que, por certo, se abreu aí fai pouco o camiño que vai desde aquí, este camiño, que está realmente ben, e que convido a todos a que vayan a visitarlo, porque merece a pena. Ben, entonces esta é a proposta que ahora mesmo lles trasladamos.
Como saben, o peón ese estaba aquí metido e queda todo fora. Todo fora. Iso era o que estaba aí o peón. Era este de aquí. Seguimos baixando, hai este ámbitos de aquí e hai estes ámbitos de aquí, tamén quedan eliminados. Polo tanto, como poden apreciar, o pexón de agora queda máis delimitado e máis vinculado a esta baixada. A este ámbito de aquí, ahora vamos a ver, a este ámbito de aquí, fora isto de aquí. Aquí tamén se recorta, aquí se recorta. Ainda que non está na mesma posición, esta é a baixada a de Reboredo, este onde falamos antes o Lavadoiro Cruceiro, baixada Mexiloeira, para que nos situemos, a Gandariña, se nos situamos, e como lles decía, seguimos todo o ámbito do que é a carretera. Aquí había un peón que tamén sale fora e aquí había outra proposta que tamén sale fora. Seguimos coa carretera baixando, queda delimitado neste ámbitos. As baladas, continuamos a Balea, como poden ver, aquí, agora no seguinte plano, é onde empeza o núcleo rural de Balea, en esta delimitación de aquí. Aquí remata o de Reboredo, Baladas, en este caso as Baladas, Reboredo, e aquí xa empezaría o ámbito de Balea. Este era o que propoñía o pexón anterior para Balea. Aquí tamén había unha especie de desarrollo. E este é o que propoñemos, está moito máis ampliado, Isto está máis alonxado e o outro está, o que vamos a ver agora, está máis ampliado. Parece máis pequeno, é algo máis pequeno, pero porque antes incluso viña máis por esta zona verde de aquí, por esta zona verde de aquí, recordar, bueno, aquí un pouco máis, e aquí creo que hasta chegaba por aquí. Ben, esta é a zona de Balea. Isto xa é a zona de San Vicente, onde estamos con este peón aquí na entrada importante. Antes, quero recordarlles que en esta área se podía construir con 400, 450 e aquí a partir de 700 en unha zona de 900, dependendo. A día de hoxe todo é 600 metros. Isto era o peón anterior, esta era a parte, digamos, sur, a que xa vai hacia Cons da Garda e que baixa hacia a depuradora, no peón ou no pexón do ano 2015. Ahora, esta é a parte norte, baixada a Piñeirón, parte norte. A Casa da Cultura está aquí. E a parte sur, a Casa da Cultura está aquí, e, por lo tanto, isto é o ámbito que continúa. Isto é Outeiro, no 2015, anterior pexón, e agora lles fago a proposta do que quedaría con esta nova proposta que estamos traballando. E, como digo, é unha proposta, pero agora lles quero comentar unha cuestión. Esta é Pereiriña, ano 2014, anterior documento, actual. Certo é que tamén moitas veces os propios técnicos, aquelas parcelas que non cumplen ou parcelas que ao mellor están a un desnivel moi grande, non as inclúen dentro da área do núcleo, porque moitas veces, ás veces se poñen parcelas que van a ser prácticamente inviables que se vayan a edificar. Por lo tanto, en ese sentido tamén, cando hai parcelas moi pequeninas que en ningún momento van a cumplir as condiciones de edificabilidade, pois é certo que tampouco se están incluindo en elas. E sobre todo aquelas que hai moito desnivel, porque despois temos sempre os problemas de que hai que bombear, de que hai que ter o saneamento, de que hai que ter todos os servicios, e iso moitas veces temos moitísimos problemas en ese sentido. En calquer caso, tamén é discutible ou cuestionable ou plantexable. E aquí o ámbito da Igrexa no anterior documento e no actual. Ben, lles trasladaba antes que, aínda que estamos falando de proposta, certo é que agora temos, desde logo, políticamente, o obxectivo claro de sacar o documento adiante. Por qué? Principalmente porque é necesario ofrecer seguridade xurídica no Grove, a nivel urbanístico. A día de hoxe temos unhas normas subsidiarias que están suspendidas polo decreto Cuíña,
temos moitas zonas do Grove que non están adaptadas urbanísticamente e as propias normas non están adaptadas á lei do suelo, lei 2016, reglamento noviembre de 2016, e polo tanto a Xunta xa nos está obligando a aprobar un documento para ter unha base xurídica. A nós nos interesa moito sacar este pexón, por nós o sacaríamos xa. Certo é que temos que negociar cos demais partidos políticos, e certo é que o primeiro compromiso que temos é cos veciños e as veciñas. Polo tanto, hasta leválo a pleno, aínda van a pasar algúns meses. Sinceramente, espero que non moitos, pero van a pasar. Volveremos a facer unha charla en San Vicente, en Reboredo, en Cominiño, e todas as que fagan falta. Pero, tamén adianto, porque quero que todos sexamos consecuentes, de que o documento que estamos presentando pode variar algo, pero non vai a ter grandes variacións. Xa sabemos que a todos non vamos a contentar, e xa sabemos e somos moi conscientes que moita xente vai quedar de moi mal humor. Pero é mellor ter un pexón aprobado que seguir anos e anos e anos así. Porque no momento que teñamos un pexón aprobado, xa se pode modificar. E incluso se poden plantear novos bolsas de desarrollo, e se poden plantear novos desarrollos. Pero sin ter un documento aprobado, dificilmente. Polo tanto, o primeiro objetivo é seguridade xurídica, pero para todos, principalmente para os propietarios. Como propietario é moi importante saber que podo facer e que non podo facer. E iso nos dá un documento como pexón. Polo tanto, é importantísimo sacar este documento adiante. Como lles decía, isto é o ámbito do casco urbano do Grove. Aquí xa conectaríamos Meloxo, Campos, Estoño e para aquí, e a zona de Árdia. Como poden ver, lles decía antes, temos prácticamente pechado os planos de todo o casco urbano. Digo prácticamente porque é certo que estamos con últimas modificacións, sobre todo, teño que reconocer que esta área de aquí nos está generando serios problemas. Esta área de aquí, o que é a Graña, o Monte da Vila, o vial que queremos sacar do Monte da Vila, pero o resto prácticamente témolo pechado. É dicir, que o traballo aquí casi está feito e ora nos queda pechar o rural, o que vimos a falar hoxe aquí. Así pois, como poden ver, os traballos están moi avanzados, o marxen, aínda temos algo, non moito, porque non podemos estar cambiando un documento constantemente, e desde logo, cada vez máis, somos partidarios de chegar a un punto a aprobar o documento. Nos gustaría que os veciños mayoritariamente estuveran de acordo co que se lle está propoñendo. Creemos que estamos facendo un traballo que se acerca moito ao que os veciños nos pedían, e polo tanto a nosa intención, xa lles digo, é intentalo levar a pleno para aprobar e despois coaprobar a Xunta definitivamente. Antes deso vamos a facer máis charlas, e antes deso vamos a expoñer o documento, é dicir, non a día de hoxe, pero posiblemente finales de ano, primeiras días de enero, vámoslo a expoñer na web, e vámoslo a expoñer aquí con planos grandes para que a xente poda ver a escala e con toda a tranquilidade do mundo como lle quedan as súas parcelas. O que non é a nosa intención é facer unha segunda exposición pública oficial, porque eso bota abaixo o documento. Os informes xurídicos que temos nos din que non é necesario. Polo tanto, o noso compromiso é que todos os propietarios, veciños, veciñas, todos, poden a través da web e a través de papel, é dicir, usaremos a Casa de Cultura de San Vicente para durante un mes e medio ter todos estes planos que antes lles estaba explicando. Por poñerles un exemplo, estes planos, ter este plano aquí grande para que toda a xente poda velo e poda revisalo. Iso é a nosa intención antes de leválo a pleno. Non vamos a levar a pleno sin facer iso, pero xa lles digo, o noso horizonte para levar a pleno o documento se está achegando, estamos cada día máis cerca, porque queremos aprobar este documento e creemos, cada día estamos máis convencidos que é a necesidade máis básica que temos. A partir de aí xa podemos ir facendo cousas.
A partir de aí, seguramente, se somos capaces de aprobarlo entre todos, ao día seguinte xa estaremos modificando o documento, porque os documentos son así, se modifican, e seguramente habrá propostas de desenvolvemento, e habrá propostas de novas áreas, sí, pero mentre isto non se aprobe non vamos a poder continuar. Ben, a partir de aí xa levo bastante tempo falando, jamás hoxe non tuve en agua, que se me esqueceu. En definitiva, ahora mesmo quedo as críticas, as protestas, as preguntas, a todo o que consideren necesario que queran preguntar e que eu lles poda explicar. En calquer caso, insisto, nin son técnico, nin son experto en urbanismo, apenas un político, bueno, apenas non, son político, quero dicir, apenas controlo moito máis do que a mí me explican os técnicos, pero que sí quero trasladarles e explicarles isto. É dicir, incluso aínda que hoxe se vayan con algunha duda ou se vayan con algunha cuestión aí na cabeza, por favor, pasen polas dependencias municipales, falen co técnico municipal, el lles vai a dar explicacións técnicas de por qué, porque isto son todo explicacións técnicas de por qué unha área está delimitada e outra non, e se hai alguna posibilidade de cambio, sempre se estudia. Por lo tanto, lles pido eso, que acudan, e por suposto, que acudan a seus asesores, en este caso casi eu creo que máis xurídicos que arquitectos, pero bueno, non me meto na vida de ninguén, pero é moi importante estar moi informados para ter moi claro o que se pode desenvolver e o que non se pode desenvolver e como quedamos, sí? Pois a partir de aí, pois nada, se teñen algunha pregunta, para iso estamos.